Boas tardes, benvidos á primeira edición da Festa da Lingua do IES Sangriña. En primeiro lugar, agradecervos a todos estar hoxe de novo con nós nesta segunda xornada lúdico-reivindicativa. En segundo lugar, agradecer ao seu Vicente a súa colaboración e a súa presenza hoxe aquí para falarnos como defensor do noso patrimonio lingüístico, da actualidade do galego e da andaina na nosa lingua. Hoxe temos o gosto de contar coa presenza do Celso, unha persoa comprometida na defensa da nosa lingua, da nosa cultura en xeral e do noso patrimonio ecolóxico, como demostra no noso recente libro Animais, do ano pasado. Licenciada en Filoloxía Galego-Portuguesa, gañou no 2003 o Premio Blancomor coa novela Orixe. Quizáis o seu libro máis coñecido sexa O Made in Galicia, un conxunto de relatos curtos publicado no 2006, que recibiu tamén o Premio Ángel Casal ao mellor libro do ano, concedido pola Asociación de Editores Galegos. Ademais de talento na escrita, tamén demostra ter un gran talento como debuxante, tanto a pequena escala, como sabredes os cliches Animais, como grande, como testemunha o seu recente mural no cuarto da súa filla Estrela, como podedes ver no seu blog. Ao finalizar, se quere poder demostrar o seu talento no noso mural, tanto vos tamén, e a súa turna, dolle a palabra. Señas, obrigado. Eu tamén, non é que se poña nervioso, pero eu tamén que se non estou así moi afeito a falar polo micro, entón se vexo que me poño así como moi cómodo, deixo un lado e sigo falando así a voz. Vale, de acordo. Nada, moitas grazas por terme convidado a compartir esta primeira festa da lingua. É un placer ver tanta xente xunta, ademais reunidos polo motivo que hoxe nos vai facer falar un pouco sobre a lingua. En principio eu vou contar un pouco algunhas historias así da miña propia experiencia en relación ca miña situación lingüística. Sobre todo tamén vou falar de cousas que vivín cando tiña a vosa idade, de cousas que estou vivindo agora como papá. E despois quería facer con vos algunha historia así un pouco máis alternativa, porque quería falarvos sobre a relación entre a sexualidade e a lingua, entre a parapsicoloxía e máis o idioma, entre a hipnose e a lingua galega. Entón, despois, se xuntan así as circunstancias idóneas, incluso podemos facer así unha especie de mostra do que sería un experimento que eu chamei o método de hipnose para falar galego. Vale, parecemos? Sí? Contos, ben, mirade. Quería comezar propondo-vos un reto. Simplemente que imaginedes unha cousa. É dicir, imaginade que tedes un boli ou un rotulador e que debuxades a alguén. E de lo facer mentalmente. De acordo? Eu vou falar dunha persoa e vos tedes imaginar esa persoa. A roupa que leva, o pelo, como son, se leva chapeu ou se non, de acordo? A persoa chamase Seoane. Eu vou contar a historia e vos ides imaginando Seoane polas ruas de Santiago. Rematou o xornalismo ano pasado e está facendo as prácticas de xornalismo ali en el Correo Gallego. Entón, o director de Correo Gallego dille que vai a buscar noticias por Zona Vella. Entón, colle Seoane e vai aos bares. Vai ali para as crechas, metese nas crechas, ponse a falar con camareiro, a ver se hai alguna noticia así sobre a que escribir. Despois de tomar unha cervexa nas crechas vai para o modus vivendi, ali pide outra cervexa, vai así por diferentes bares co seu portátil e ao final xa faise de noite e chama a Tomás. Está ali nun pub, chama a Tomás. Tedes a Seoane na cabeza, así máis ou menos. Chega Tomás e dille Seoane, espera que vou pintar os bezos. Entón saca a barra de labios
pregunta é, cantas de vos imaginastes que Seoane era un home? Cantas imaginastes que era un home? Levanta a mão. E cantas de vos imaginastes que Seoane era unha muller? Imaginastes que Seoane como unha muller? Ben, eu dixen en algún momento que se era home ou muller? Mirade que falei dunha persoa, en vez de decir vai vestido, ou vai vestida, dixen imaginad a súa roupa, vale? De acordo, entón, que pasou aí? Por que todo o mundo imaginou que Seoane era por o nome? Porque Seoane é nome de home. Sí, se en vez de Seoane dixese González, imaginade, vai González. Eso, tamén Seoane, unha película. Ben, mirade, este é o comezo dunha novela de Marilá Aleixandre. En as primeiras, eu cando empecé a ler a novela, durante 20 páxinas imaginei a Seoane tamén como un home. E na páxina 20, pois, descubríase que era unha muller. Entón, a miña reflexión foi, vaya, xa tiven aquí un presunto machista e pensei pois, que por estudar xornalismo, traballar no xornal, pedir cervexas nun bar, non sei como mulleres, non? Outra cousa. Vou vos pedir que imaginedes outra cousa, vale? Vou dicir unha palabra e vou rapidamente dictar esa palabra e ides imaginar outra palabra ou o primeiro que vos veña a cabeza. De acordo? Eu digo plas e vos imaginades plas, ou que sexa. Sí? A palabra, imaginade que está describindo un poema, por exemplo, unha canción, vale? A palabra que vos vou dicir é corazón. Imaginades, corazón, vale? Está, máis ou menos, ustedes que vos aí unha palabra, parece. Ben, cantas de vos imaginastes corazón de melón? Corazón roto? Corazón vermello? Corazón amor? Corazón, bueno, paixón? Ben, que pasa? Son adiviño, Por que estou dicindo estas palabras e hai xente que... Porque son típicas, vale? Son palabras típicas ou tópicas, non? Cando a xente se pon a escribir, o primeiro que ven á cabeza, moitas veces son os tópicos. Alguén imaginou o corazón latino? O corazón partido? Vale. Porque hai xente... Isto, a primeira vez que eu fixen foi hai 8 anos ou 9, e a metade da xente pensara, o primeiro que llevou a cabeza foi corazón partido. Por que? Alejandro Sanz, que fixo estragos naquel ano, non? Vale. Pois mirade, tanto de Seoane como o que poñemos detrás da palabra corazón, a maioría, non? Desas palabras, ese comportamento que nos levou a imaginar a Seoane como un home, son tópicos. É dicir, son tópicos que ainda que non nos sexamos moi conscientes deles, nos están influindo, non? Imaginade que estades no Courel, coñecedes o Courel, non? Montaña de Lugo, unha paraxe natural impresionante, sí? Alguén ten un grupo e alguén fuma, vai fumando, acaba o cigarro. Que fai que a cabicha? Que é o normal que faga a cabicha? Tirala ao xan? Non debería. O normal sería coller a fumar. Vale, o normal sería non fumar, pero imaginade que hai fumadores. O normal é tirar. O normal é guardala e tirala despois no lixo. Ben. Mirade, cal é a trampa? A trampa é a palabra normal. É dicir, o significado que nos lle damos a palabra normal. Se por normal entendemos que o habitual, pois o mellor hoxe, o habitual ainda sigue sendo tirarla ao lixo. Ou digo, ali, ao comprado. Pero o mellor dentro de 20 anos xa non se lle ocurre a ninguén. Imaginade que parque natural, xa hai unha conciencia ecolóxica pola cal a ninguén se lle ocurre tirar no chan. Vale, entón mirade que esa palabra de normalidade varía moito segundo a situación social, non? Ben, pois, ca lingua pasa algo semellante. É dicir, hai unhas forzas sociais, non?
que configuran unha serie de tópicos, non? Que moitas veces reproducimos sen ser conscientes, non? E outras forzas que producen cambios sociais, que son originais, vale? Por exemplo, pois, eu teño estado ali no Courel e cando acabo o cigarro, pois meto no cordón das botas, gardo ali, e depois cando chego ao sitio de unha papeleira, tiro ali, vale? Caligo sucede algo parecido. Non sei, vou contarvos un pouco a miña experiencia. Aquí, cantos dos vosos avós e avós falan galego habitualmente? Galego. A ver, o castrapo é unha denominación así como moi despectiva, non? Galego daqui, da Guarda, non? Non sei, galego. Cantos van a... non sei, cantos falan entre eles en galego, os vosos avós, por exemplo? Entre eles, os vosos avós, cantos falan galego? Levanta. Vale. Os vosos pais e nais... Vale. E vos, por exemplo, se ides a unha cafetería, cantos pedides en galego un café con leite? Vale. Ben, mirade, non? É dicir, aquí ainda se mantén bastante, pero hai sitios onde, pues, por exemplo, a xeración dos avós e das aboas, a xeración dos netos, hai un descenso así moi abusado, non? Eu, por exemplo, eu falei en castelán, a mí educarme en castelán, e empecé a falar galego aos 17 anos, aproximadamente, non? Era daquela como que se chama neofalante. Escoitastes alguna vez eso de neofalantes? Bueno, a xente que se pon a falar galego normalmente na adolescencia ou cando son adultos. Entón, un pouco o que vou falar hoxe vai ser sobre esa experiencia lingüística persoal, pero tamén social, un pouco así, cousas que saíron no libro, de Made in Galiza, algunhas historias que apareceron aquí e outras que vivín tamén despois, non? Por exemplo, intentei explicar moitas veces por que dera o paso a falar en galego, ata que un día acordei. Eu debía ter 13 anos aproximadamente, e deime de conta, o sea, recordei un episodio dun día das letras galegas. Eu vivía en Noia daquela. Antes do día das letras había aulas, había clases, non? E facíanse moitas cousas nos institutos, nos colexios, non? E aquel día a profesora de lingua galega chegou á aula e traía un tabuleiro debaixo do brazo de madeira, traía un vaso e traía unha vela, non? Entón dixo, rapaces, rapazas, é que agora vou falar de parapsicologías, pero eu non vexo mellor forma de comprender o pensamento de Castelao que falando con el. Vamos facer a Ouija co espírito de Castelao. Sabedes o que é a Ouija, non? Entón colleu, díxonos, baixade as persianas. Entón baixamos as persianas, apartade as mesas e as cadeiras. Apartamos ali, sentade no chan en círculo. Sentamos en círculo ali no chan, démonos as mans, ela prendeu a vela e apagou as luces. Entón díxome a mí, José Luis, porque eu daquela chamamos José Luis, depois calviceiro, non? José Luis, pon o dedo encima do vaso. Entón, deu a volta ao vaso, eu puxo o dedo encima, e ela puxo o seu dedo tamén ao lado, non? Entón empezou, Afonso Daniel Rodríguez Castelao, pai da patria, irmão Daniel, estivo así como 2 minutos, non? Imaginamos salimos así, e dali un pouco dixo, Castelao, estás aí? Entón eu sentí así como unha enerxía, unha vibración no meu corpo, e o vaso moveuse para o oeste, e parou aí, sí. Entón dixo, profesor, estamos falando con Castelao, alguén quere facer unha pregunta? Só recordo dúas, estive falando toda hora, pero recordo só 2 preguntas. Alguén preguntou, Castelao, está por aí Rosalía? E Castelao dixo, está con Aurelio Aguirre na Alameda dando un paseo. Isto non aparece nos libros de literatura, aparecería nos libros de literatura rosa. Dicían que Aurelio Aguirre era o amante de Rosalía, entón por respeto a Murguía, que era o seu marido, non se conta moito, non? Pero
isto confirmou. E despois a que preguntou, Castelao, que música che gusta? Entón dixo Castelao, o Rolling Stone. Bueno, estivemos falando con Castelao toda a hora, non recordo máis ao final, a profesora dixo, a mellor, quere Castelao facernos unha pregunta a nos. Entón foi o Castelao e dixo, e vos falades galego? Entón ali en Noia, aquela todo o mundo falaba galego. Sí, eu tamén. Eu casi sempre, moi ben, sí. Eu quedei calado. Pero Castelao preguntou, e ti? Entón dixo, Castelao, eu non hablo gallego, pero te juro que empiezo mañana mismito xa. Entón, non foi así, non empecé o día seguinte, tardei uns poucos anos, pero iso marcou moi profundamente. Despois, cando xa acabei a carreira de Filoloxía Galego-Portuguesa, empecé a traballar como profe, seguín vendo que había unha serie de cousas que condicionaban moito os comportamentos lingüísticos dos galegos e das galegas, non? Entón, interesábame saber ata que punto había prexuizos lingüísticos que se mantiñan ou non. Que eran prexuizos? Pois, por exemplo, eu recordo cando ia con miña nai falaba galego habitualmente, menos nalgúnas ocasións que eu definía como as ocasións do traxe, porque cando vía unha persoa con traxe cambiaba sempre o castelán. O médico, cando vía o banco, non? Estudiastes o concepto de iglosia, non? Vale, considerar unha lingua superior a outra. Contaron unha anécdota de alguén dunha aldea de Redondela, o Viso, que non é o Viso. Bueno, contaron como real, non? Un colega que me dicía ano pasado, en Tomiño, que ano pasado estive vivindo en Tomiño. E díxome que na súa aldea, ali no Viso, da miña idade, cando era pequeno, a aldea falaba todo o mundo galego. Entre os colegas, entre os rapaces pequenos, había un que era tatexaba un pouco. Entón a nai levou no médico. E o médico era un médico a vello usanza, con prexuizos lingüísticos. Entón, o médico dixolle, mira, non podo solucionar tu tatejo, pero si quieres que non se note tanto, mejor habla castellano. Entón, o primeiro rapaz que empezou a falar castelán no Viso, fixo para disimular segundo médico o seu galego, non? Que eu creo que na historia das linguas debe ser a primeira vez que por prescripción médica se receita unha cousa así. Bueno, ese tipo de cousas así moi surrealistas, non? De comportamentos lingüísticos a mí seguiron me interesando, non? Porque uns cambiaron, outros non. E o que fixe foi, chegado un momento, claro, eu quería facer un estudo sobre os prexuizos, pero non quería facelo co meu alumnado, con os alumnos e as miñas alumnas, porque ben sabedes vos que se os profesores preguntamos algo, vos contestades habitualmente o que queremos escoitar, non? Entón, eu quería un estudo riguroso, serio, non? Daquela estaba lendo un libro que se chama Historia das drogas, de Antonio Escoutado, que é un libro moi bo, que vos recomendo. E ali dicía que a xente en estado de baixo os efectos das drogas, pois que tiña unha comunicación máis sincera, non? máis directa, e que realmente expresaba a súa identidade máis transparentemente. Entón, que fixen eu? Dixen, pois vou facer un estudo da mocidade, estudio sociolingüístico da mocidade baixo os efectos das drogas. Entón fun un xoves, pola noite a Santiago, a Alameda, a Botellón. Levei unha grabadora, aquí supoño que haberá Botellón tamén, non? Pois imaginade a min, hai 6, 7 anos, cunha grabadora, entón, acheguei un grupo de rapaces, debían ser 8, 9 rapaces e rapazas, entre os 16 e 19 anos. Xa era de noite, estaban baixo os efectos de bastantes drogas. E dixes, mirade, eu tampouco quería molestar, pero estou facendo un estudo sobre isto da lingua galega e a lingua castelá e o conflicto lingüístico. Importaría vos falar un pouco sobre o tema. Si, non te preocupes. E empezaron ali a
estreles, non? Foi moi interesante porque estou mirando a ver que fago co micro, porque teño que ir por aí. Foi moi interesante porque era xente bastante diferente entre ela, entón o que saíron por ali recollino coa grabadora e despois ordenei, fixe como unha especie de catálogo de... Pasades para atrás. El último de todo. Un catálogo de lo que se chaman actitudes, non? Entón, había, entre esa xente había actitudes máis negativas a respecto da lingua galega e había actitudes máis positivas, non? Entón, fixe varias categorías. Na categoría A, pois que ten por aí a categoría A? Vai, podes ler en alto, moi alto. Categoría A é... Categoría A é desprezo pola lingua. Escoitamos a compañeira. 1. Pero qué mierda, dejaros de ese rollo del gallego, que no estamos en la aldea. 2. Si hablas gallego no te comes un rosco. 3. Gallego, gallego, aun si supiese hablar inglés. Outro día vin Gran Hermano. Esta rapaza non sería aquela. Estaba no momento de Santiago. Sabedes isto, non? Bueno, Marta estaría na categoría A. Na categoría B, quen a ten por aí? Primeiro, a mí el gallego me la suda. Pásame peta que el gallego me corte el hoyo. Mientras no me impongan, yo soy libre de pasar del gallego como de la mierda. Vale, iso sería a categoría de... Creo que hai indiferencia, non? Pasotismo. Na categoría C, quen a ten por aí? Cal é? Agrado sentimental. Agrado sentimental. Primero, pues es muy bonito. Segundo, mis abuelos siempre lo hablan y yo lo respeto porque me gusta. Tercero, el otro día vi un poeta gallego en la tele y estaba muy cachondo, me moló. Ben, na categoría D xa hai un pouco máis de aproximación. Eu ás veces falo gallego, cando me dá os trucos. A mí me gustaría hablarlo mejor, porque non lo doy hablado bien. Non o brazo, non? Na categoría de D, apego, xa hai un certo apego ali. Primero, diré a miña lingua, ainda que case nunca a falo, pero non digo. Ademais, tamén falo galego porque eu quero ser funcionario algún día. Ben, na categoría E, F. Eu falo galego porque son galega. Antes morta que dir eu penso como non sei quen que decía iso de sen raíces non podes voar. Sen raíces non podes voar. Na categoría X, que? Compromiso. 1. Por que carallo vou deixar de falar galego? Nin de coña. 2. El gallego é guai. A mí me mola máis que el castellano, tío. Podía menos pensado, teñome a falar galego e xa non falo, ves? E xa non falo. H. Quen a ten? Conflito. 1. Te volves dicir que o galego é unha merda, métete unha hostia de 20 kilos. 2. Al gallego le quedan 4 días de mentista del carallo. 3. Vai rañar a casa de merda. Casa de Coruña e cortarlle o... Ben, entón, había un pouco ese amplo abano, non, de posibilidades que casi convivimos moito todos os días. Eu, iso, ano pasado estive en Tomiño, cuidando da miña filla, pediu unha excedencia, tiña aí algo falado. Entón, claro, eu non fui un galego falante cando era novo, entón non vivín o conflito lingüístico cando era neno nin mozo, non? Estou non vivindo agora a través da miña filla, non? Ela chamase Estrela. Nós levamos un catálogo, bueno, un catálogo, unha conta, non? Así, vai facer 2 anos o mes que ven, non? E ata o momento cambiaron de nome 31 veces. Por exemplo, imos á frutería, non?
Entón, pois, a señora da frutería, non? Pois di, ai, que nena tan guapa, e como se chama? Chamase Estrela. Entón, dilla a Estrela, ai, Estrella, que guapiña eres, mira, que bien que estés aquí. Entón, é dicir, coñecedes ese presuizo, non? De falar dos nenos en castelán, non? A pesar de que a nena non é do bloque. Ese outro presuizo, non? É dicir, unha das cousas que decía Marta, se vos acordades en Gran Hermano, se viste o vídeo, era identificar galegofalantes cunha ideoloxía concreta, non? É un traballo en Vila de Cruces, por exemplo, e ali no Deza, o 98% da xente fala galego habitualmente. Sempre, en todas as situacións, non? Habitualmente, no Instituto Noso, se chega alguén de fora, pois unha rapaza romanesa ou un rapaz marroquí, aos 4 meses está falando galego bastante ben, non? E non son do bloque, vaya. Entendedes? É dicir, é un presuizo máis, non? Identificar a lingua que a xente maior. Eu, por exemplo, eu estou desexando chegar aos 75 anos para que a xente me fale galego. Non? Hai un documental que se chama Linguas Cruzadas, non sei se o vi, está moi ben, reúne a xente nova da vosa idade de diferentes lugares, non? E hai un grupo de rapaces da Coruña e falan sobre esta historia, non? Entón hai un que di, bueno, yo si un señor mayor me habla gallego, yo le hablo gallego. Non, tamén esa historia de parece que a xente maior sí que é normal ou máis habitual falar en galego que a xente nova, non? Ben, mirade, de cara a historia que quería facer despois sobre hipnose, quería contarvos algunhas cousas. Hai un sociolingüista que se chama Sánchez Carrión que di que para falar unha lingua, calquera, porque cando pensemos na historia lingüística, se nos poñemos a pensar no galego, temos que facelo como pode vivir a súa lingua en polaco, ou alguén de Zaragoza, ou alguén de Nova York. Este sociolingüista di que hai 3 elementos importantes que son fundamentais para falar unha lingua, non? Un é a motivación que se ten, as actitudes. É dicir, se tes actitudes positivas cara unha lingua, vai ser moito máis doado pois, que empregues esa lingua correctamente, que fales ben, que te chegues a ela, non? Pasa co inglés. Tedes aquí ao lado de Portugal, non sei, pero a xente nova en Portugal fala mellor inglés que aquí, non? Por qué? Son mellores profesores de inglés? Non, serán iguales. Por qué? Claro, é dicir, ali teñen unha motivación social que non hai aquí, que é o cine, a televisión, non dobra a subtitula, non? A lexenda, non? Entón, as actitudes son moi importantes. Marta non fala galego, a de Gran Hermano, porque non ten unha actitude positiva, vale, cara a lingua. Se a súa actitude fose positiva, pois seguramente non terías problemas que ten, non? Entón, ese será en colegas de Marta. Hai o segundo elemento é o coñecemento da lingua, é dicir, para falar unha lingua hai que coñecela, non? Entón, o coñecemento da lingua normalmente é coñecemento formal. Cando nos apuntamos nunha academia de ruso ou de inglés, coñecemos normalmente o estándar, non? Vocabulario, gramática, ortografía, fonética, todo iso, non? Eso sería o coñecemento da lingua. E o terceiro elemento é o uso que se fai desa lingua. É dicir, o uso práctico. Falar, ler, escribir, vale? Entón, eses 3 elementos, motivación, coñecemento e uso, son os que condicionan que unha persoa se achegue a unha lingua ou se separe dela, non? Non sei, os neofalantes, a xente que decide poñerse a falar galego nun momento, é porque teñen unha motivación boa con respecto á lingua, non? Vale? A xente que deixa de falar, por exemplo, pois é porque non ten unha actitude ou unha motivación non ten unha actitude así como moi favorable, non? Ben,
De todos xeitos, hai outra forma de botarse a falar unha lingua. Vou a contar a través dunha anécdota que lle sucedeu a Torrente Ballester, un escritor de Ferrol, que hai bastantes anos xa, alrededor de 40 anos ou así, estaba en Nova York como profesor. E daquela non había móviles, a comunicación con Galiza era máis difícil, e ele estaba lá, levaba varios meses en Nova York e tiña morriña de dúas cousas: de falar galego, había tempo que non falaba galego con ninguén, entón necesitaba falar galego con alguén, tiña saudade, e da comida galega. Tiña morriña de comer un caldo, un lacón, un chourizo, fillós, esas cousas, non? Entón, un día non aguantou máis, e un domingo colleu e foi buscar unha casa de Galicia por Nova York adiante. Foi polo Bronx, Quinta Avenida, de arriba para baixo, porque ao final atopou un restaurante galego. Entrou, por fin ia poder falar en galego e comer comida do país, e sentou nunha mesa, pero o camareiro que veu atendelo era chinés. Entón dixo, vaya, polo menos a ver se a comida está ben. Que pasou? Que o chinés achegouse e lle dixo, bo día, hoxe temos caldo, temos cocido que ven de ali directamente, temos postres, a sobremesa está boísima, temos os licores de Ourense tamén. Torrente Ballester, pois quedou encantado, non? O chinés falaba moi ben e a comida estaba riquísima. Cando acabou de comer, dixo, seguro que na cociña hai un galego, voulle dar os parabéns pola comida, e máis porque o chinés fala tan ben a nosa lingua, non? Entón chegou ali, había efectivamente un señor ali de Camariñas, e dixolle, parabéns polo xantar, está riquísimo, pero sobre todo porque o chinés fale tan ben o galego, non? Entón dixolle o chef, dixolle, non o digas moi alto, que o chinés pensa que aprendeu inglés. Entón, esa é a forma de poñerse a falar galego sen querer. Ben, mirade, hai unha cousa, quería poñervos aí uns deseños. O meu último libro ten como tema o ecoloxismo, non? Pero hai un texto que fala sobre a relación entre a lingua e a ecoloxía. Poño vos os textos, digo os deseños, vale, así. Vese máis ou menos? Podemos bajar máis ou menos así, para que se vexa un pouco mellor. Vale, mirade, o libro fala un pouco sobre o que sería a relación entre o ser humano e a natureza, non? E unha das cousas que un dos textos fala sobre a relación que ten a lingua pois co medio ambiente. Un pouco, bueno, os dibuixos son denuncian situacións de terrorismo ecolóxico, non? Así, bueno, aparte de outras cousas que son así de diferente sensibilidade, non? Pero hai unha cousa que é moi curiosa, que é que nos territorios onde hai máis diversidade natural e, sobre todo, nos territorios onde hai maior número de mamíferos superiores, é dicir, mamíferos que están no cúspide da pirámide, é onde hai máis linguas. Non sei se vos dades conta de que están descubrindo un montón de linguas en Papúa Nova Guinea, por exemplo, novas especies animais, non? Pois aí, por exemplo, nos territorios onde hai máis diversidade lingüística, non? E Europa, onde hai tamén moitas linguas, convivindo, pois mirad, o Estado español, non? No Estado español hai 7 linguas, galego, portugués, asturiano, euskera, aranés, aragonés, catalán. Vale, entón, que sucede? Que en Galiza, por exemplo, eu que estou amañando unha casa no Courel, ali cada inverno está chegando o oso, non? Que sucede? Que de momento non lles interesa moito as administracións recoñecer que chega o oso a Galiza, non? Porque entón habría que protexerlo. E aquela é unha zona de canteiras, non? Entón,
os intereses económicos mal entendidos chocarían ca presenza do Osorio, non? Pero para mí non deixaría de ser outro símbolo máis en defensa da lingua, non? Ben, esa é unha novela que ten un código de barras no ombreiro. Esa é unha garza nunha bañeira. Isto é Reganosa, en Ferrol. Xebarín, non? Este é un autorretrato dentro dun libro. Penso que xa está. Sí. Vale, pois... facer a historia, é dicir, eu empecé, sobre todo, o que me interesa é a relación que ten a lingua ca psicoloxía das persoas, non? Tanto a psicoloxía individual como a psicoloxía social, non? Dunha sociedade. Entón, hai tempo, empecé a... Teño un colega que é psicólogo en Santiago, que se chama Estevo Creus. El utiliza a hipnose para que a xente deixe de fumar. Ao longo de varias sesións, na súa consulta, consegue que a xente lle colla noxo do tabaco, non? A través da hipnose, non? Entón, dixen, pois, a mellor, tamén se poden cambiar as actitudes lingüísticas, facelas positivas cara a lingua, se a xente, pois, voluntariamente se somete a hipnose, non? Entón, preguntei, isto poderías facer? Eu, sí, seguramente sí, non? Pero ti non podes facelo. Dixen, eu, por qué? Porque non tens o título de psicoloxía. Entón, explicoume que eu non podo operar nun quirófano porque non teño o título de cirurxán, entón tampouco non podía aplicar a hipnose ao que sería o traballo ca lingua, non? Entón, non me daba tempo, non quería estudar outra carreira máis. Entón, empecé a investigar pola miña conta, non? Entón, merquei un montón de libros sobre hipnose, psicoloxía, psicolingüística. Todos os libros, ao principio no prólogo, sempre dicía o mesmo. Decía, se non tes o título de psicólogo, non te metas nisto, que podes acabar na prisión, se che queda dormido alguén, non expert, ese tipo de cousas, non? Entusiasmo profesional. Depois dicían, se ves na televisión un tipo facer en Luar, por exemplo, non? En Luar, que aparece alguén hipnotizando a outra persoa que lle di, agora ponte 4 patas e ladra. Eses espectáculos son todas falsas. É dicir, está todo montado, non? Vale, non se soporta. Iso é, bueno, é espectáculo, pero o espectáculo non ten sentido. E o terceiro dicía que a hipnose que era unha cousa seria, entón explicaba, pois, se utiliza, ademais de para que a xente deixe de fumar, para que a xente perda o medo a falar en público, ou para que perda o medo a voar en avión, ou para cambiar a actitude dese tipo, non? Xusto naquela, estive estudando aí bastante tempo, investiguei por internet e vi que no Tíbet había un curso de formación en psicolingüística, non? Costaba 3.000 euros. Nun mes, pois, conseguías desenvolver determinadas capacidades, enerxías da linguaxe que levamos por dentro, non? Entón fun alá. E un pouco hoxe o que quero facer isto normalmente fago na miña consulta en Santiago. Eu, aparte de profesor, teño unha consulta, cobro 300 euros a hora,
E a xente ven... Personalmente, a nivel individual, aseguro que unha persoa que entra na consulta sai falando galego. Antes viñan moitos políticos, agora viñan menos. Bueno, desde hai un tempo non ven ningún. E hoxe quería facer unha mostra sobre iso. Vale, como sodes moitos, vai ser así só algo de baixa intensidade. Sabedes a xente cos zaboris? Os que atopan auga nos prados? Cun pau? Sí? Vistes alguna vez alguna acción? Van así con un gallo, así con un pau, e detectan o magnetismo do líquido, non? O pau fai así, e din, aquí hai un. Pero a barrena pura e hai auga, non ali? Entón, alá no tipo do que aprendí foi un pouco a canalizar ese tipo de enerxías, pero verbais, non? Quería facer con vos unha mostra de telepatía. A telepatía, sí? Entón, é moi fácil. Eu vou pedir voluntarios ou voluntarias, vos ides levantar a man, e con este péndulo vou pescudar a ver, pois, non sei que persoa, vale, pois ten así unhas enerxías favorables para isto, vale? Non é nada, depois vou dicir, vou contar de 10 a 0, de 1, 2, 3, vou dicir que penso unha palabra, aí xa marchou unha. E vou intentar lerlle, vale, a través do espazo, do canal aéreo, pois sería unha palabra, vale? Teño unha porcentaxe de acerto do 93%. Hai un 7% de posibilidades de que non acerte. Da igual. Parece un ben. Non é nada, é dicir, vou pedir que presentes unha palabra a unha persoa, vale? E intentar adivinarlo, vale? Depois podemos facer outra vez, vale? Canta máis xente, mellor, porque levantade a man, vale, non sei que irades. E trae efectos secundarios? Levantade a man. Vale, vale. Irades a man levantada. Sí? E vou... máis xente maior, xente nova, Eu tamén. pero son moitos silencios. Estás neso, claro. Bueno, voulle dicir que pense unha palabra, vale, que se relaxe e a ver que sucede. 10, 9, 7, 6, 5, peche os ollos. Penso unha palabra, 3, 2, 1, abre os ollos. Non me digas a palabra, Tedes por aí un papel onde pode escribir? Sí. Vale, antes de escribirla, espera. Antes de escribirla, envíame mentalmente 3 veces, vale? Sí, por favor. Vale, escribo por ti. Sí, a ver si tedes un buen misterio. Escribo por aí
Ti escríbelo aí. Está. Escribe aí. Seis pesos, aquí hay truco, Non sabe. Está. Vale, se me equivoco, repetimos outra vez. No, a ver. Vai, podes decir a palabra ti? Nada. Percebe. E aí? Aquí pon percebe. Tiña ganas de morisco, vamos a ver. Ti es profe, ¿no? Vale. No, amigos profesores, nada. Las cosas claras, Pero non é por jorobarse, pero que... Alumno, que sea alumno. Claro, Jessy. Yo. Ahí, Jessica. Ya sabemos que os profesores son máis listos que nós, claro. Bueno, vai, a ver se vai a cosa. Silencio, por favor. Manda más 3 veces. Vale. Me da miedo. Vale. Escribí por ahí, ¿no? Tiene que fallar ahora que digo un poco. Bueno, esta vez no lo toques seguro, ¿Puedes decir la palabra? Seme. ¿Es esa? No, delta. Uy. Había truco de una profesora, Bueno, vamos a ahora xa cambia de técnica. a seguinte actividade. Vale, para isto profesor. Vale. Vamos decir. Siento, vale, 50% non ten nada. Mira, agora o que quería facer con vos é unha actividade que non é totalmente hipnótica. Ten que ver ca relaxación do Tai Chi. E para facer isto vou pedir a vosa colaboración porque se alguén foi a Tai Chi en algún momento hai unha actividade que o monitora con a Tai Chi vai facendo unha narración e as persoas que están pois, ali dentro no chan, encima de unhas almofadas e vanse relaxando durante un tempo, media hora
a medida que a persoa, que o monitor ou monitora, vai describindo, narrando a situación, non? Entón, eu quería facer como isto. Vou empezar a falar, dicir que vos visualicedes, pues, por exemplo, no Courel, nun prado, que vayades andando, que sentides a erva, a brisa, vale? Vos ides camiñando, e chegado un momento, vos pedir que pechete os ollos. E despois, bueno, que queira pecho os ollos, que non, vale? É algo voluntario, vale? Isto non é hipnose, é dicir, ninguén vai quedar dormido, non sei que está moi pesado. Entón, isto debería facerse pues, mellor durante media hora, pero eu vou facer máis curtiño, vale? É simplemente porque aquilo que vos falei antes da motivación, o coñecemento e uso, despois quería recordarlo nesta actividade, vale? Entón, vos ides ir visualizando-vos pues, nesta especie de aventura, vale? Ides ir imaginando todo iso, e ao final vos relacionar co que comentaba antes de mellorar as actitudes, aumentar o coñecemento e favorecer o uso, vale? Mirades para o péndulo, vale? Sí? Non é péndulo, unha plomada, un chumbo de obra, non? Sabes, os albaneses, que fiz isto para practicar, non? Pero, como non hai péndulos tan grandes, imaginade logo que está despois, por exemplo, no Courel, na montaña. Un día de primavera, o día é azul, vai unha brisa moi agradable, e vos estades nun prado, ides cos pés descalzos, por encima da erva, ides pisando margaridas, avanzades cara adiante, e percorredes ese prado, pois, realmente de forma moi relaxada, sí? No ceo non hai nubes, e vos, a medida que ides camiñando, pois, ides sentindo-vos ben. E alá en fronte, na montaña, vedes que hai a entrada a un túnel. Hai unha especie de cova. E chegadesvos. Chegades ali á porta desa cova, vedes que é unha cova natural, e dades un paso e entrades nesa cova. E nese momento, a luz desfaise e vos pechades os ollos. E seguides camiñando por esa cova. Ides cara adiante, vedes que a luz do día queda atrás, e vos ides dando un paso, outro paso, seguides cara adiante, seguides camiñando, agora está máis fresco todo, e dali un pouco vedes que hai unha bifurcación, hai dous camiños. Hai un camiño que vai cara á esquerda, cun carteliño que pon aventura, reto, e hai outro camiño que vai á dereita, cun carteliño que pon perigo. E vos colledes o camiño da esquerda, aventura. E seguides camiñando por ese túnel adentro. Seguides camiñando, estás escuras, ides apalpando as paredes, están húmedas, vos sentidevos ben. E dali un pouco, despois de dar 10, 15, 20 pasos, enfrente volvedes ver unha luz. E chegades ao fin do túnel, e ao final dese túnel, ábrese, hai unha especie de vestíbulo moi grande, como unha sala enorme, e de arriba da parte superior hai unha abertura pola que entra a luz do sol. E ilumina xusto un espello do tamaño do vosso corpo. Achegades vos ese espello, e no espello vedes a vosa imaxe. Pero a vosa imaxe faivos 3 preguntas. A primeira pregunta que vos fai é se queredes mellorar as vosas actitudes cara a lingua galega, vale? Se queredes estar máis motivados para falala, os que falades xa, pois para falala de forma máis formal. Os que non a falades habitualmente, se queredes falar en novos contextos, vale? Se queredes aumentar o que sería a vosa actitude, mellorar a vosa actitude, non? E contestades. A segunda pregunta que vos fai é se queredes aumentar o voso coñecemento. É dicir, se queredes pois coñecer máis e mellor pois, o que serían os diferentes rexistros, ortografía, fonética, o que vos veades que precisedes, e contestades. E a terceira pregunta que vos fai é se queredes aumentar o voso uso. Se
se queredes aumentar o uso da lingua. E contestades. Cando contestades a terceira pregunta, a vosa imaxe no espello desfaise, e vos dades a volta e volvedes a entrar outra vez no túnel. Sentides outra vez que a luz do sol queda ás costas vosas, seguides camiñando polo túnel, 10 pasos, 15 pasos, faise escuro, e chegades outra vez àquela bifurcación e deixadela atrás. Seguides camiñando cara a frente, está todo escuro, sentides unha temperatura fresca, agradable, seguides camiñando e chegades á luz de fora. Achegades cada vez máis e chegades á porta da cova. E xusto, cando dades un paso que vos leva a pisar a erva do prado outra vez e saídes da cova, abrides os ollos. Abrir todo o mundo os ollos. Vale, mirad, isto realmente é unha actividade, bueno, pues, para reflexionar un pouco só, se forades menos, que isto hai 2 anos fixeno na miña editoría de cuarto de diversificación, en el 7, fixeno con inglés. Durante máis tempo, non? Fixeno ao principio de curso e a profesora de inglés case me mata, porque acabaron falando inglés mellor rapaces que eran, non? Non terás para estudiar algo disso, non? Matemáticas. Sabedes cal é o problema? O problema, eu falo moi mal inglés, o problema é que cada unha vez intentei utilizar por mí mesmo. Foi un desastre, porque tiveron que despertarme despois, bueno, o sea, que as matemáticas supoño que tamén. Vira en internet, método de Inosa para aprender matemáticas. A mellor hai, Ben, mirade, en principio nada, é dicir, todo isto foi un pouco para falar do tema da lingua así de unha maneira lúdica e sobre todo darnos conta de que moitas veces non falamos máis porque non estamos habituados. Hai situacións que a mellor falaríamos pero nos da corte, sabes, ese tipo de cousas, e que moitas veces sí que estamos condicionados socialmente, non? E que nos levan a reproducir situacións como as que dicía ao principio de Seoane, non? A facer cousas inconscientes, non sei, se aquí hai alguén que algún galego falante que lle fala menos en castelán, supoño que iso xa é de outra xeración, non? O mesmo, pois, para xente que falades castelán habitualmente, non? Pois seguramente xa xa moito menos problemático botar a falar galego en novas situacións do que pensades, non? E máis nada, se queredes abrimos así un turno para falar así entre todos e todas. Sí. Pero antes, quería ver... Entón, este chamase Guía Sexual da Sociolingüística. É un texto onde a través da metáfora da sexualidade pois se poden ver cousas ou pensar en cousas que realmente pois son cousas de todos os días. Desde moi novos e novas somos sexualmente activos. É unha pena que haxa xente que sexa lingüísticamente inactiva en galego, non? Entón isto é un pouco curriósome pola figura, non chega, bueno, colle de cada dous ou así, se non chega. É un paralelismo entre o que sería, pois a iniciación sexual a iniciación lingüística. Vale, mirade, tedes máis ou menos por aí. Esperamos que repartan un pouco máis. Sabe, por exemplo, sexualmente hai moitos presuitos, non? Hai moitísima xente, sabedes que algo tradicional, pois non sei, pensar que a masturbación produce cegueira, pois na mesma categoría estarían, por exemplo, pensar que un galego falante
lle dá un baixón a alguén como marca, non? Entendedes? Xa pode que bajón, falaba gallego, sabes? O de YouTube, non? Vale, é dicir, son presuizos, non? E isto un pouco é abordar o tema con un pouco de humor, non? Normalmente, a primeira vez que outra persoa entra no noso corpo, ou a primeira que nos entramos dentro de outra persoa, é ca lingua. Sí, pode ser que antes lle chuxemos o dedo a alguén ou que lle mordamos o lóbulo da orella, mas son as nosas linguas as primeiras que nos exploran por dentro en serio, de verdade. A nosa lingua é unha das principais vías para o coñecemento humano. Por iso é difícil esquecer a primeira vez que lle mete a lingua a alguén. A primeira que unha lingua entra na tua boca. Porque non deixa de ser a primeira vez que lle permitimos a outra persoa entrar dentro nosa. Ao descubrirmos a nosa intimidade, ca lingua expresamos a nosa identidade. A que non sabías que durante un beixo se moven 29 músculos e que os batimentos cardíacos aumentan de 70 para 150 e melloran a oxigenación do sangue? Sí, o beixo beneficia o corazón. E ademais a regaza. Nun bocorreo gastamos perto de 12 calorías. Algo máis, algo menos. Tamén é importante saber que o morreo é cousa de dous. O morreo é un diálogo entre papilas gustativas, entre a lingua e o ceo do padal, entre o cuspe e os dentes. En un diálogo entre dúas persoas hai que dar a recibir, ofrecer e aceptar, avanzar e retroceder, facer ruido e agarrar silencio, entrar e sair. Morrear é unha das máximas expresións da comunicación. O proceso de normalización da lingua galega é un proceso comunicativo conflictivo. Os agentes sociais máis críticos denunciamos a ineficaz política lingüística da administración, o desprezo dos media, ou a eficacia da escola para desgaleguizar as novas xeracións. É un proceso no que o enfrontamento e a queixa son continuos. A perda da lingua é un drama, a bufé. Mas que pasaría se ligásemos o discurso da normalización da lingua ao prazer? Se falásemos desde o discurso da satisfacción e a analoxía do bico. Un pouco de humor tamén é necesario, e podemos falar de cousas serias con un sorriso nos labios. Estábamos falando de beixos con lingua, e esa guía sexual da sociolingüística. 1. Exixamos para a nosa lingua o mesmo prazer do que goza calquera lingua. 2. Se ainda non o fixeches, busca alguén con quen te sintas cómoda ou cómodo e adiante. Ainda que ás veces facelo con persoas descoñecidas, así de súpeto resulta mellor. 3. O proceso de normalización é un proceso social que parte de cada persoa e que se basea no intercambio de comunicacións. Podemos facer moitas cousas en solitario, mas non nos podemos morrer a nos mesmos. Falamos do idioma, Empieza a gustarme máis, Se teu pai e teu nai non che aprenderon nem che dixeron como se fai, non pasa nada. Ainda estás a tempo de aprender por a tua conta. Mejor tarde que nunca. 5. Sobre este tema sempre houbo e hai tabús, falsos mitos, pouca información e moita ignorancia. Pasa dos prejuízos de outros tempos e adiante. 6. Hai xente a que lle gustaría probar porque intúe que lles vai gustar, mas dalles corte. Non te cobardes, desiníbete e goza ca lingua. 7. Ainda hai xente que pensa que darlle a lingua non é fino, e xente que pensa que é un pouco vulgar. Non teñen nin idea. 8. A lingua é un instrumento imprescindible para relacionarnos, integrarnos, darnos a coñecer e coñecer xente. Se non usa a lingua, feches portas. Non sexes pechado ou pechado. 9. Pode ser un rollo dunha noite ou unha relación para toda a vida. 10. A eficacia da lingua depende da práctica. A lingua mellora co uso. Ninguén nace aprendido. 11. Hai persoas que teñen problemas psicolóxicos que lles impiden darlle a lingua con normalidade. Eses problemas, identificados pola sociolingüística como diglosia, autoodio, etc., teñen solución. 12. Hai persoas que teñen problemas ideolóxicos que dificultan ou impiden o uso natural da lingua. Eses problemas teñen máis difícil solución. 13. Isto tamén é un feito cultural. Respecta a cultura da túa sociedade. Se vivísemos no Polo Norte entre esquimós, sería normal darnos os beixos chocando o nariz. 14. Hai persoas que consideran que a súa lingua é máis útil, máis áxil, máis atractiva e mellor. A ignorancia non ocupa lugar. 15. O morreo, como a lingua, non diferencia as persoas. É democrático. Non debe discriminar por idade, raza, sexo, clase social ou lugar de nacemento. 16.
É bo para a saúde e para a túa calidade de vida persoal e social, unha habilidade necesaria no mundo de hoxe. 17. Hai quen pensa que son as linguas as que lle dan prestixio ás persoas, cando realmente somos as persoas as que prestixiamos ou desprestixiamos a nosa lingua. E se nós non valoramos a nosa lingua, que mo vai facer? Responsable e saudável, con normalidade. Da relación da sociolingüística co sexo oral falaremos noutro momento. Sabedes que o galego se recuperou na forma culta, na escrita no século XIX, non? Rosalía, Rosalía, por exemplo, había ríos, había fontes, escribía pois como falaba, non? O catalanismo, vale? Pero pouco a pouco foron se facendo diccionarios, gramáticas. Desde aquela xa sempre houve dúas correntes. A hora de pôr por escrito a lingua, non? Bondad, por exemplo, vale? Pois escribía con G, non sei, xente, pero con G, en vez de con X, con X, vale? É dicir, máis o que sería a lingua de referencia galego-portuguesa, non? Portuguesa, vale? Esas dúas correntes sempre houve. Unha máis apegada ao que sería a forma escrita do castelán, porque era a forma escrita na que se alfabetizaba a xente nas escolas, e outra que tiraba máis cara ao que sería a familia galego-portuguesa. Pois como escribía na Idade Media, bueno, na Idade Media se moitas formas, non? Pero miño con NH, en vez de con N, vale, ese tipo de cousas. Entón, desas dúas correntes, non? Pois tiñan así os seus defensores e os seus detractores, cada unha das dúas. Mentre o galego non foi oficial, pois estaban aí esas dúas posturas. Cando o galego se fixo oficial, houve varias propostas. Unha delas fixo un escritor que se chamaba Carballo Calero. E Carballo Calero, que era un galeguista tradicional, o sea, dos galeguistas de antes, da xeración nova, todo iso, defendía a norma reintegracionista. É dicir, escribir o galego como dentro da súa familia galego-portuguesa. Vale? A mí non me gusta dicir que escribir o galego como portugués, non, porque non é que nos falemos portugués, e que os galegos falan, os portugueses falan galego. Entendedes? É como, por exemplo, non sei, o catalán, falas en Valencia tamén. Entón, hai xente que lle chama valenciano, pero tamén hai valencianos que lle chaman catalán, non? Bueno, entón, eso todo ben, porque eu cando empecé a escribir, por exemplo, escribía na normativa oficial, que se chama, con N, non? No meu último libro escribín de forma reintegracionista, con NH. Entón, eu agora estou a favor do que sería a incorporación do galego a familia galego-portuguesa xeral. E non sería unha perda da nosa identidade un pouco, porque eu non estou a favor non sería unha perda da nosa identidade como galegos. É dicir, a historia pasou. Tamén houve unha época en que falábamos como os casteláns e nos separamos. Houve unha época en que falábamos como os portugués, houve unha época en que falábamos como os latinos e nos separamos. Houve unha época en que falábamos como os casteláns e nos separamos. Houve unha época en que falábamos como os portugueses, que era galego-portugués e nos separamos. É dicir, nós temos unha identidade. Eu creo que a identidade é, vamos, a lingua é o que marca a identidade, non? E os portugueses teñen outra identidade e eu creo que é unha pequena pérdida de identidade. Esa é a miña postura, Sí, non sei, porque non asumir o NH non ten nada que ver con a identidade portuguesa. Son moitísimas cousas, Non estou só falando do NH. Xa, pero para mí é o máis simbólico, non? É dicir, en cantas linguas existe o N? Pero non sabemos. Porque vamos a deixar a perder?
Pero... por que ten? Bueno, pois porque evolucionou así, porque as pedalinos lo que queiras. Pero é a nosa lingua. Pero... A evolución non pode ser. A lingua ya fai o povo. Claro, por iso... A lingua ya fai o povo. A ver, por iso, precisamente, eu, máis que mirar atrás, miro cara adiante. Que eu non escribo con NH, pois porque con Galo escribe así. Eu escribo con NH, porque eu vou escribir con NH no futuro. E penso que, a vez de máis xente nova escribo con NH, e que o futuro pode ser mellor con NH. Non é unha cuestión de pasado. Si a xente nova está tudo que está bien. Todo, ao final, todo é unha cuestión de historia social e política. Sí, por iso, pero por iso... E iso configura nós. Por iso, porque a lingua está no povo. A lingua está no povo. E o povo foi o que fixo esta letra. É dicir, por imposición da tercera. Pode ser, pero bueno, non somos galego por imposición non aquí. Non podemos deixar olvidarnos disso. Sí, pero non entra en contradicción co que digo. Non entra en contradicción. É dicir, o povo, non sei, que eu non sei, non? Eu son povo. Encantado, povo. Encantado, ¿no? Ay, no, encantado. Bueno, igualmente... Encantado. Yo me he quedado